Un tema no foco. Hoxe falamos da regueifa. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra. A regueifa é unha discusión cantada e improvisada propia de Galicia. Neste programa afondaremos na historia da regueifa e nas súas características. Para isto, tivemos o prazer de recibir no Instituto a Lupe Blanco, gran regueifeira que nos veu cantar e explicar todo o que precisábamos sobre este xénero. Ademais, tivemos o prazer de facerlle algunhas preguntiñas. Arrancamos. Pois comecei a regueifar fai agora 10 anos, no 2016, recordando aos vellos regueifeiros, concretamente a meu bisavó, que tamén foi moi coñecido nesta comarca como regueifeiro, e estaba vendo que o tema morría, non? Entón creei a miña propia páxina no Facebook, que se chama Regueifando pola Vida, e empecé primeiro collendo noticias da comarca e regueifando sobre delas, así en clave de humor. Pasei despois de escribilas a empezar a improvisar, a eu pelear moito na casa, a practicar moito, a buscar métodos de como aprender a improvisar, fun bastante autodidata nese tema e aí comezou todo, aí comezou a miña singladura pola regueifa. Orixinalmente a regueifa era un pan que se comía nas bodas. De feito, en Portugal aínda se lle chama regueifa. Era de trigo e estaba decorado para a ocasión, de aí o seu valor. No final dos casamentos dábanse este tipo de discusións cantadas e os invitados decidían quen eran os gañadores para repartir a regueifa. A día de hoxe esta tradición foise perdendo, mais a regueifa atopou novos espazos para desenvolverse. Os temas desas discusións eran moi variados. Non había uns determinados, semellaba un pouco ás actuais batallas de galos. Pois a verdade é que temas pode haber moitos, porque depende a que acto vaia, a que actuación vaia, pois pídenche que cantes dunha cousa ou de outra, non? Por exemplo, agora ven o 8 de maio, o 8 de marzo, e como é o Día da Muller, pois vou a ter que regueifar sobre eso, sobre a muller. Normalmente, pois moito tamén sobre da lingua, sobre problemas sociais, eso tamén, sí. Bueno, as temáticas de actualidade, o que son conflitos armados, non? Pois, non sei, por poñervos un exemplo, agora no mes de xaneiro celebráronse os Premios Galegos da Regueifa e nas temáticas que saían para que nós improvisáramos, pois caían esas, non? Caían tema de coidar os montes, tema do medio ambiente, saía o tema da lingua, o tema de Trump, da ultradereita, bueno, temas deportivos tamén poden saír. A verdade é que creo que non hai ningún tema que supere uns aos outros, non? E despois, por outro lado, a outra pregunta de que vaciles me gusta facer? Gústame vacilar no público. Cando normalmente estamos actuando dúas persoas, pois préstanos moito baixar ao público e meternos un pouco co público, eso sobre todo. Máis que entre regueifeiros ou regueifeiras, pois animar, en certa maneira, animar a xente a que cante con nós ou dicirlle algunha cousa simpática, vacilar tamén a algún político, eso tamén sempre presta. É como que tes un traballo no que se che permite vacilar aos demais e aínda por riba vas cobrar. Eso é un maravilloso. Centrémonos agora na forma de regueifa. Son composicións de 4 versos. Cada un deles ten 8 sílabas e rima o segundo co cuarto. Os outros 2 quedan libres.
Isto permite liberdade no desenvolvemento do tema de 4 estrofas. E a hora de interpretalas, intercálanse as estrofas de cada intérprete ou grupo. Hai grandes personalidades no mundo da regueifa, como Lupe Blanco, Pinto de Herbón, Alba María ou Sechu Sende. Existe un proxecto que se chama Enreguéifate, no que o alumnado de diferentes centros educativos participan nestas pelexas cantadas. Pero para que nos fale de personalidades, o mellor é preguntarlle a nosa experta. Sempre me gusta aprender de todos e de todas. A verdade é que mamei moito o que son os vellos regueifeiros aquí da comarca de Bergantiños para aprender as tonadas, as melodías que utilizaban, non? Que son melodías que a día de hoxe pois xa non se empregan tanto, pero que sí que me prestaba a aprendelas. Escoitar moitas contestacións que se daban, non? Con moita retranca, con moita ironía, pero sí que, pois agora, por exemplo, como referente pode estar aí Luís o Caruncho, que é da zona de Vigo, de aí de abaixo, porque é músico, utiliza moitísimas melodías e instrumentos para regueifar tamén, ten moita rapidez mental aí a hora de, e moi boas saídas. Gústame tamén moito Alba María, con Alba teño actuado moitísimo, creo que como inda por riba, pois eso, o discurso dunha muller pois tamén é bastante potente, ten moitísima retranca e á vez tamén moitísimas melodías, dalle unha volta máis ao tema da regueifa, non? Que a leva a actualizala tamén, e sempre se aprende un pouquiño de todos. Aprendes do bo e do malo, aprendes do que queres, do que me gustaría facer igual que a esa persoa ou do que non quero facer, que tamén o hai, do que non querería facer que fan outros. Pero si, sempre ten que estar unha disposta a aprender e está guai que haxa referentes dos vellos, pero tamén que veña ahora a rapazada nova, que veña xente potente aí con outro discurso e outra mensaxe. Para rematar, queremos saber ata onde chega este xénero. Ata onde fuches cantar, Lupe? Gústame moito falar de cando vou a facer os obradoiros, unha das cousas que sempre comento, que nos lugares nos que actuei, para que vexan a onde se pode chegar coa regueifa, que, bueno, teño a sorte de poder actuar en moitos lugares de España, en moitos festivais de improvisación a nivel internacional, Málaga, Cartaxena, País Vasco, incluso en Berlín, estiven na Universidade de Berlín tamén facendo un obradoiro e traballando ali con xente que está aprendendo a falar galego. Tamén estiven en Cuba, que ali tamén se improvisa moitísimo e fixeron un congreso internacional de improvisadores, e tiven a sorte de estar. Teño moito contacto con moitísima xente de moitos países para que tamén traballan o tema da improvisación de maneira moi semellante a como facemos aquí en Galicia nos colexios, e iso lévame a circular por moitísimos sitios, non? Entón, pois eso, quizáis o de poder levar a regueifa fora de Galicia e facelo en galego na nosa lingua, pois préstame moitísimo, non? É como que a xente lle explota a cabeza cando digo que podo ir coa regueifa fora de Galicia. E despois por aquí polo país, pois en moitísimos eventos de todo tipo, dende festas populares a actos máis protocolarios, premios importantes ou galas importantes, non? Tanto como regueifeira, como presentadora, e así, por aí, por todo o país, sobre todo. Nós xa rematamos e non podíamos facelo doutra maneira que non sexa. Estamos un pouco verdes, aínda custa regueifar, é mellor que nos centremos por ahora en locutar. Pois no Pazo da Mercé tiveron un bo acerto de abrir aquí a radio, ai, con este espazo aberto.
Aproveitade a regueifa, que non pasa a diario, a ver se escoito o programa e regueifades na radio. Parabéns por esta radio, que non influía a vista, sei que aí viai polas neves, sodes vos regueifistas. Daquela eu xa remato, e agora digo en diante, que para a xente das neves vai unha aperta ben grande. Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra.